Natureza e Patrimonio Bandamán nunha fermosa ruta no Concello do Corgo, a pouco máis de 10 minutos en coche da cidade de Lugo, en a que, ademais de camiñar e de descubrir vestixos romanos e medievais, igrexas e pazos, podemos aproveitar para darnos un baño se o tempo acompaña. Falamos do roteiro da Praia do Río Chamoso, que nos permite elexir entre unha ruta de 6 km e outra de 13, ambas as dúas circulares, de dificultade baixa e con saída e chegada nesta área recreativa. Eliximos a proposta máis longa, a que nos leva por fermosos camiños rurais, entre bosques con abundantes árbores autóctonas, ata ponte Galiñeiros. De posible orixe romana, esta ponte de cantería e cun arco de medio punto cruza o río Chamoso e unhas aldeas de Pedrafita e Arxemil. Seguimos a nosa andaina en plena natureza ata topar a sinalización que nos guía ata uns artegos. Facemos parada neste punto para contemplar esta pequena necrópole, formada por dúas tumbas excavadas na mesma rocha, paralelas e de tipo antropomorfo. A ruta, que en varios puntos coincide ca vía romana da XIX, que unía as cidades de Braga, Tui, Lugo e Astorga, e ca vía Cunin, unha variante do camiño francés, pasa a carón de dúas igrexas. Unha delas, a da parroquia de San Miguel de Pedrafita, e a outra, o templo de Adai, construído no século XIX. Nesta última parroquia topamos unha das xoias do patrimonio do Corgo, o Pazo de Adai, en forma de castelo. Construído en 1939 e proxectado como residencia militar, este edificio é unha das representacións da arquitectura lucense do século XX. E rematamos no punto de partida, na área recreativa do Chamoso, un lugar o que cada ano, especialmente na primavera e no verán, acoden milleiros de lucenses para gozar deste espazo privilexiado, no que podemos pasear, tomar o sol e bañarnos na súa praia fluvial.